1:05 da tarde aquí nos Estados Unidos, 7 horas máis en Vigo, por tanto, as 8:05 máis ou menos. Estamos chegando un pouco tarde hoxe ao comezo, pero xa estamos aquí, emisión en directo do Bar Celeste a través de YouTube. En esta emisión falaremos de cousas moi importantes, moi interesantes, porque o Celta gañou en Europa, continúa na Europa League, vai xogar fronte ao Olympique de Lyon e tamén pois visitou Girona, e en Girona, xogando a metade do partido máis ou menos, pois conseguiu tamén os 3 puntos e a posición na Liga é realmente magnífica. Canto disto ten que ver con Claudio Giraldez? Diso podemos falar porque está realmente a dirixir o equipo dun xeito maravilloso. E vai a golazo de Ferran Jutgla, que precisaba deste tipo de cousas, un control maravilloso, un remate perfecto, e iso empatou o partido. Despois, con bastante fortuna, o Celta remataría gañando 1-2 en Girona e 3 puntos máis fora da casa. Imos falar de todo isto e de moito máis, porque, ademais, o venres, despois de cambios, varios cambios da Liga, pois, que ocorre? Pois que o Madrid visita Vigo en venres ás 9 da noite. Para min non está mal, porque serán as 2 da tarde. Rematarei as miñas cousas, rematarei as miñas clases a tempo para ver o partido. Imos falar xa cos nosos convidados de hoxe, comezando con alguén que está xa preparada en Vigo, a nosa amiga Marta Comesaña. Que tal, Marta? Que tal, Antón? Hola a todos os seguidores do Bar Celeste. E nada, ben, moi ben. Eufórica, verdade, con este equipo que temos agora da man de Claudio, que é unha maravilla en todos os aspectos. Pois sí, realmente hai que estar moi contentos polos resultados, tamén polo xogo en moitos partidos. E o Celta está a callar unha tempada realmente impresionante. Por certo, unha aperta para todos os que estean no chat. Rubén Lombas xa está por aí, Dinky Cádiz, Celtoia, Vicente Javier Zúñiga, Jaime Soto, todos están por aí, e saudamos a todos eles e a todas elas. E tamén viaxamos agora ao sur de Suecia, onde xa está preparado o noso amigo Cumbias, Joaquín Avellán. Que tal, Joaquín? Boas tardes, familia, como andamos? Pois Bar Celeste de ocasión, porque cantas veces, Antón, cantas veces, Marta, gaño o Celta 4 partidos en 11 días? Moi poucas. Case nunca. Case nunca. Pois bueno, 2 vitorias contra o PAOK, 2 vitorias en Liga, un bar de ocasión, claro que sí. E contra un Madrid, que xa falaremos máis adiante. Primeiro toca repasar todas estas semanas fantásticas celtistas que tivemos. Un Madrid que ven con moitas baixas a Balaídos. Importante iso, o Madrid que ademais pois estas baixas en horas baixas tamén. En horas moi baixas, efectivamente. Eu quería dicir que está tendo varios problemas sí. esta tempada, unha liga que semella máis blaugrana do que os merengues lles gustaría, pero bueno, queda moito por xogarse. E o partido fronte ao Madrid, despois de que o Celta gañase no Bernabéu 0-2, pois o partido en Balaídos a ser un partido interesante, porque o Celta chega pletórico e o Madrid, pois, todo o contrario. Unha boa oportunidade, pero bueno, diso falaremos cara ao remate do programa. E temos tamén en Vigo preparado o noso amigo, compañeiro celtista de pro tamén, que é Jorge Luis Bueno. Que tal, Jorge? Como vai todo? Que tal, como andades? Pois ben, realmente, como decíades antes, este bar de hoxe é un bar de celebración, porque esta racha destes últimos partidos está sendo moi positiva, sobre todo porque, bueno, a pesar de que non estamos tendo moito mordente, porque penso que xeramos moitísimas ocasións, son partidos que o normal, se todo entrase, pues teríamos victorias por 4 goles, 5 goles, 3 goles. Bueno, pues entra abondo para poder gañar puntos, para ter boas sensacións e, sobre todo, que cada partido pues nos dá algo que
destacar. E o partido contra o Girona pois tamén tivo os seus momentos de destaque, ¿no? Sobre todo se non a non contar con algúns xogadores que son fundamentais, non tivemos demasiados problemas en termos xerais e bueno, o resultado pois foi bastante positivo. Como ben decían ao final do partido, pois houve ocasións, nós tivemos 6 ocasións, eles tiveron 4 moi claras, e bueno, pois ao final un 2 con ese chisco de sorte que tampouco hai que desmerecer, porque penso que este tipo de xogadas, este tipo de goles, tamén hai que provocalas, tamén hai que ir para adiante, hai que provocar que os defensas pois non estean atentos, e moitas veces os autogoles pois son provocados por o equipo contrario, co cal pois nada que obxectar, ¿no? Pois sí, pero moi ben. Estou de acordo con que comentas, Jorge. Precisamente imos comezar falando deste partido en Girona. Girona 1, Celta 2. Vou facer o que sempre fago no comezo, que é preguntarvos polas vosas sensacións sobre o partido e tamén pola vosa lectura rápida do encontro. E como teño que facer, Jorge, unha chamada moi rápida, vou te deixar a ti a dirección destes primeiros minutos do programa. Se che parece árbitro, pero penso que a pregunta en xeral, efectivamente, estaba a ver outro día, por certo, que a min gustaba moitísimo o rugby. A mí os Six Nations, as 6 nacións, é un dos meus das miñas competicións favoritas. O outro día estaba vendo o partido que Inglaterra perdeu fronte a Irlanda e o árbitro mancouse, tivo que entrar o cuarto árbitro, que eu, en anos e anos de ver o rugby, prácticamente endexamais vin un árbitro que se mancase, pero neste caso o correu. Non estou mancado, pero teño que facer unha chamada rápida, así que saio un sintres e deixo o volante o noso colaborador e amigo Jorge. E a pregunta é simplemente para comezar as vosas sensacións durante o partido, a vosa análise rápida dese Girona 1, Celta 2. Queres comezar ti, Jorge? Sí, pois se queredes, bueno, eu penso que falábamos antes, ¿no? Que pese a ser un partido que non era a primeira vista pois demasiado complicado, como sempre sobre o papel, non? A mí pois sorprendeume, supoño que vos tamén, pois que se partise, non, con esa alineación que, como sempre, pois foi un pouco sorprendente, pero bueno, que tivo a súa explicación. E o tema pois de non ter a Estarce, a Marcos, a xente que dá pois esa seguridade, esa garantía dos últimos partidos, pois se podía pensar que era algo pois que nos iba pois a sentar mal, e nada máis lonxe. De feito, penso que a rotación neste caso pois foi bastante brillante. Tivemos tamén sorte de que houve xogadores que xogaron pois uns dos seus mellores partidos do ano, non? Estou pensando pois no caso evidente de Jutgla e o caso pois máis evidente de Mingueza, que penso que se sacou pois un partido bastante máis potente do que nos ten acostumados nos últimos minutos, non? E sobre todo Jutgla, non? Que penso que está a recuperar, bueno, moitas sensacións, moito ánimo, independentemente pois do gol, non? Que foi unha xogada espectacular nesa combinación, non? Penso que foi casi o 50% do gol o control que fixo, que foi un control que non é habitual. Foi o mellor, sí. Foi o mellor e o tiro foi impecable, non? Xa tivéramos algunhas paradas importantes, de feito, creo que el mismo, non? Tivo unha ocasión que parou Gazzaniga moi ben, que un porteiro bastante potente, e a verdade é que bueno, foi o seu mellor xogador con diferencia. Non sei que pensades, sí. Queres decir, eu teño que decir antes de nada, e logo podes pasar co análise, Marta, que eu creo que o Girona, xogador por xogador, quizáis teña un plantel mellor que o Celta de Vigo, O sea, porque o Girona ten un equipo moi bo. É certo que creo que é un mérito de Giraldez tamén, como decías, o Celta sai con un equipo con rotacións, con Aidú, con Carlos Domínguez, con
Logo, pois, o debut do novo canteirán, que hoxe, como se chamaba? Antañón. Antañón. Sí, que debutou o canteirán, xogamos con Jutglà en punta, Mingueza despois dun mes prácticamente inédito, e conseguimos gañar a un Girona que para min, ten un centro do campo potente, ten xogadores como Cheverry, o Nuaji, o Marroquí, que fixo unha exhibición co balón nos pés. Sí, Banat, Shigankov, Blind, quero dicir que nome por nome non teñen ese quizás sentimento de pertenencia e cohesión que ten o Celta de Vigo, pero ten un moi bo plantel. Quería resaltar, antes de nada, antes de entrar en detalles do partido, como elevou o teito Claudio Giraldez do Celta de Vigo, porque é un partido que en condicións normais ves de gañar na Europa League, rotas, tal, empezas palmando 1-0, fora de casa, fallas 1000, e o Celta de Vigo, con estes xogadores que non foron, non, Jutglà tivo o partido do Osasuna e prácticamente, bueno, marcou un gol e o segundo é certo que non remata el, non? Remate, pero tivo tamén xogadas importantes, tivo unha moi similar que esvárase e non pode culminar, pero bueno, claro, é a grandeza de Claudio Giraldez, conseguir a todos os xogadores que estén no seu máximo momento e que o Celta de Vigo pues este a competir como que mostra a tabla de clasificación. O sexto a 3 puntos do quinto, xa. Impecable. Para min, unha xestión de plantilla de 10 de Claudio Giraldez. Realmente os resultados son... os datos están riba da mesa, non? E sobre todo, eu tamén opino como a ti. Penso que o Girona está nunha situación onde quizáis non debería de estar se temos en conta os xogadores que ten e que realmente os últimos 25-30 minutos o Girona estivo lanzadísimo a buscar o 2-2 e nos acusamos un pouco pois, o cansancio e certo desorde, non? Realmente foi un partido, penso que de moito mérito por iso que contabades, non? Que non solamente pues eso, o pouco acerto que ás veces pues, se conseguía, empezar remontando, que é algo que facía tempo que non nos pasaba, pero bueno, nunca perdemos de vista o partido nen o xogo, e eso sí que é un mérito realmente do moito que di como de concentrados están prácticamente o equipo inteiro, os que xogan, os que están no banco, que saben que en calquera momento pues, saben para aportar. E tamén contamos co que outra vez volvemos a ter algo que comentábamos nos últimos partidos, que notábamos un pequeno descenso na forma de Radu porque non tivo que intervenir moito. Neste partido volveu a facer dúas mans espectaculares de goles que iban a entrar sí ou sí, e unha boa parte da victoria volveu a estar nas súas mans, non? Sí. Bueno, despois non nombraste de Saidú. Edu tamén, claro, sí. Edu é que está recuperadísimo. Prácticamente 2 anos case parados, non? Lesión tras lesión, e se recupera para a causa, parecía que ia sair en decembro, non saiu. Querían botalo, sí. Pede a renovación. No, enganchou 2 partidos o do outro día que realmente está totalmente recuperado, penso, un xogador que nos va a dar... E outra cousa, os 5 partidos que xogou, os 5 partidos gañados. Sí. É un pouco que xogue contra León. Que xogue contra León agora. Exacto. Que xogue contra León, vamos. Sí. É importante. Eu penso que, bueno, estou de acordo con vos que é verdade que o Girona ten moi bo equipo, sobre todo a raíz dos reforzos que fixo en decembro, porque lembrade que comezou a Liga moi mal. Estivo en descenso, non sei se 15 xornadas ou máis. Pero sí que, bueno, confiaron e tiveron paciencia con Mitchell, que é o que hai que facer nestes casos na maioría das ocasións, e o equipo comezou a responder, pero sí que é verdade que ten moi bo equipo e as probas é que, bueno, están tamén coa flecha para cara arriba, non? Pero, bueno, o Celta nunca lle perde a cara aos encontros e, como di Claudio, estamos nun lugar que seguramente non nos corresponde, a priori, polo menos, pero que por merecimento sí que nos corresponde, porque os números están aí. É o terceiro mellor equipo da Liga fora da casa, 23 puntos en 13 xornadas xogadas fora, é unha animalada para un equipo como o Celta. É que os números son moito mellores fora do que en casa, sen contar, ademais,
que a primeira victoria da Liga foi na xornada 10. Sí. É que eso é máis increíble. No, é que Primeiro o que partido. sempre comentamos que de ter empezado de outra forma e de ter pues marcado algún gol máis e algún partido destes que perdemos que se poderían gañar, é que estábamos falando mellor de estar disputando a terceira posición da Liga. Iso asusta, Iso asusta, Claro. Dá vértigo, pensalo. Dá vértigo pensalo. Sí. É que dá vértigo pensalo, Claro, porque sería unha... Como xestiona Sí. o vestiario e como fai creer a eses nenos que poden con calquera. Sí. O Gallá, sí. Que esto siga para adiante. O Gallá sigamos así. Porque é unha ledicia, sí. Ti, Antón, como viches o partido? Agora que estás de volta, Antón, como algunhas claves do partido? Mencionamos a Edu, mencionamos a Jutgla, mencionamos tamén que o Girona, eu consideraba que a min é un equipo que incluso eu pensaba que vendo 11 do titular e todo con que saía o Celta, eu pensaba que era o típico partido que eu firmaría o resultado antoniano, non? Eu o firmaría sen problema. Sí. Pero como viviches o partido, Antón? Pois foi un partido extraño en certo sentido, porque eu penso que o Celta xogou unha boa primeira parte justamente cando estaba xogando mellor e cando lle meten o gol, non? E iso cambia un pouco tamén co único fallo que tivemos, que sempre foi un gol que non regalas, pero foi o único fallo de non estar concentrado, non? Claro, é o que pasa no fútbol, que ás veces ese erro, pois coa igualdade que hai, fai que podas perder o partido e, por tanto, os merecementos pois non importan demasiado. O que sí é certo é que na segunda metade, que foi cando eu penso que o Girona xogou o seu mellor fútbol, e ademais tivo momentos de certo asedio a portería do Celta, pois é cando o Celta consigue prácticamente, como se diría en inglés, out of nowhere, ¿no? Prácticamente da nada, pois sacar dous goles. Primeiro, porque o gol de Jutgla para min é totalmente inagardado, ¿no? Porque é un control magnífico, é un remate inda mellor, algo que precisaba realmente, como eu dicía no comezo da emisión Jutgla, porque Jutgla precisa ese tipo de xogadas, ese tipo de goles para coller máis e máis confianza, que penso que vai ser necesario tanto para él como para a súa aportación o equipo. E despois, claro, pois tamén ás veces o fútbol tamén é fortuna, dan un pouco de sorte, non? Entón, bueno, pois un gol en propia porta que se non tivese sido tocado polo defensa, pois sería fora de xogo. Pois realmente, neste caso sí que cando falamos da sorte, se o Celta ten ou non ten sorte en algúns casos e noutros, pois este é un caso no que sí que tivo un pouco máis de sorte porque non era o momento do partido no que estaba a xogar mellor, pero conseguiu remontar o partido e penso que iso pois dá un pouco de idea da situación tan doce, non, na que se atopa o equipo, que mesmo en momentos do partido nos que non está xogando o seu mellor fútbol, pois é capaz é quen de sacar o partido adiante. É algo que non sei como podemos realmente explicar se non pois pensamos que é unha cuestión que ten moito que ver co traballo do adestrador e con este proxecto no que está metendo a prácticamente todo o plantel, non? Sí, hai que ter en conta unha cousa. Ai, perdón. No, era o que decía Antón, o tema de que estivo o partido bastante parello en canto ao xogo e que realmente o Girona deixou xogar bastante, casi como nós tamén, foi un partido moi semellante en canto a nivel. De feito, houbo dúas cousas que os dous equipos tiveron. Houbo dúas ocasións, unha de Mingueza e outra de un xogador Girona que non lembro, que foi un tiro que deu na mesa... Arnau, non foi Arnau. Arnau Martínez, sí. No mesmo punto da cruceta, o sea, pegou unha cruceta igual, e Gazzaniga fixo dúas paradas moi semellantes ás dúas paradas que fixo o Radu de salvar goles que estaban prácticamente cantados, ¿no? En canto, bueno, aí pues tamén tivemos ese chisquiño extra de darlle un pouquiño máis que nos permitiu gañar, pero realmente foi un partido moi disputado, moi igualado, moi equilibrado que soubemos ler
e aguantar pois un pouquiño mellor, non? Agora que fale Marta, pero quero dicir que eu non digo que o Celta gañase simplemente por sorte, pero que é certo que digo porque aquí hai quen di, bueno, merecemos a sorte é 99% de duro esforzo, por suposto, pero quero dicir que, bueno, ese gol, pues sí que hai a fortuna conta porque toca un xogador, entra na portería cando o balón ia para un xogador que estaba en fora de xogo. Entón, o que simplemente quero decir é que a sorte sí que tamén... Pero é o mesmo que o tiro de Fer, non? Se o tiro de Fer non dá no xogador, entra. Ainda dando no xogador, deu no poste, foi cara fora, non cara dentro. Bueno, tamén é certo que sei, pues sí, este partido, eu estou de acordo que o máis xusto sería un empate, que quizás estivemos un pouco de sorte e tal, pero que perdemos en casa contra o Osasuna, se merecelo, e que empatamos contra o Español dando un recital. Entón, quero decir que sí, pero bueno, que está ben, tamén hai que competir, o importante era plantarse. E que creo que Marta quería decir algo. Non o digo como crítica, digo simplemente como feito, Marta. Non, nada, ia dicir o que estabades dicindo, tamén o dixo alguén no chat, que ao final a sorte tamén hai que buscala. Non sei se buscala, pero no caso do segundo gol do Celta, provocala, porque probablemente ese centro de Mingueza, non que falla asistencia, creo, provoca que Víctor Reis, o tentar despexar, o meta para dentro, non? Víctor Reis, que aparte é un xogador, vamos, cedido polo City e de 10, non? Sí. Entón, pois o que pasa, uns días a sorte te sonríe, outros non, e xa está. En este caso tamén, o Celta soubo ler moi ben o partido, porque a primeira parte o Celta controlou moi ben, non? Tivo a maioría das ocasións, e na segunda o Girona foi o que tivo máis o balón, controlou máis o xogo, e o Celta sabía que tiña que xogar máis vertical, esperando atrás, non ben abaixo, xogando con moita verticalidade cara arriba, non? Para que corresen primeiro pois Jugla e despois cando saiu el Abdelawi, que máis saiu, non lembro agora. Bueno, Abdelawi, sobre todo. Antañón tamén. Antañón tamén e tal. Entón, por iso tamén hai que saber estar aí e dicir, bueno, pois agora toca aguantar atrás, tirar para arriba cando se poida, a ver se entra outras. Puido entrar algunha máis tamén ao final. Aínda que o Girona mereceu probablemente empatar, e o máis xusto xa o dixo Claudio na roda de prensa. O máis xusto podría ter sido un empate, seguramente, non? É un deses partidos, Marta, nos que realmente Radu dá puntos, porque esas paradas son paradas excepcionais. Non, a ver, parou 2 ou 3 que eran gol clarísimo. O sea, 3 puntos probablemente o 60% sean de Radu. Sobre todo esa que menciona Rubén Lomba, esa mano dura que saca de la nada, realmente son paradas de moito nivel, de un portero de moito nivel, que realmente aí tivemos sorte, realmente. Que ben, porque que mesmo mancou, non mancou, pero sí que fixo algo de dano. Sí, quedou un pouquiño... Quedou así como dicindo, un segundos mancado, pero realmente estas son cousas que suman e que realmente noutros momentos pues non tiñamos, non? E cada vez é máis claro, e penso que isto é algo que está enriba da mesa, cada vez é máis claro que é esencial ter un porteiro de garantías para acometer calquera competición e para estar onde estamos agora. É que non é posible estar con un porteiro de menos calidade aínda que teñas un bo equipo, porque precisamente os porteiros son os que consiguen pues salvar estes resultados, non? E iso parece que ás veces as direccións deportivas non pensan moito niso, e para min segue a ser unha postura, unha posición fundamental para reforzar nun equipo como a nós, non? Se queremos aspirar a manternos e a facer algo máis, non? Na competición. Terceira plaza. A por todas. É un dato... Iso é o fado dos porteiros de todos xeitos, non? Porque os porteiros moitas veces non están o valorados que deberían estar, non? Polas direccións deportivas, polos premios varios de FIFA, UEFA, etcétera. Dende aquí sempre temos dito iso, que é moi importante ter un porteiro de garantías, como dixo Jorge, bueno, dá a sensación de que o Celta deu
na persoa de Radu cun porteiro de verdadeiras garantías que fai que a defensa sexa mellor, Joaquín. E non era doado, porque chegou con moitas dúbidas, porque non xogou... Bueno, sí, estaba no radar do Inter, se ti chegas ao radar do Inter tens que ser un bo portero, vamos, non hai outra alternativa, pero non era un portero de... Que decir, por exemplo, o Girona non xogou porque está mancado, pero o Girona ten a Ter Stegen en plantel. Quero decir, non fichamos a Ter Stegen tampouco nosotros, fichamos a un porteiro que era un portero cuestionado na Serie A italiana, que sí, que na parte de arriba é forte, pero na parte de abaixo é peor que a Liga incluso. O sea que cuidado, que é un acerto de Garcés que está ben sinalar tamén. A min dame mágoa unha cousa, que unha tendencia que está repetindo bastante, que sen ser un partido malo, ¿no? Pero cando Fer López fai unha exhibición, non gañamos. E cando Fer López pasa desapercibido, entre comillas, gañamos todo, macho. É que é algo... Dame rabia, porque fíxate ti, o Gallaque contra o Lyon, Fer xogue como xogou contra Estrella Roja de Belgrado, e consigamos gañar porque estaba tocando que o neno teña un partido dos que tivo bo comezo cando voltou, cos 3 puntos ou coa victoria ou que sexa, porque dame mago, Non estivo mal tampouco o partido de Fer, pero non foi un partido brillante. Pero que non estaba xogando na posición del, non? Estaba máis atrás. Estaba un pouco máis atrás, pero aínda que non xogara, digamos, tan ben como outros partidos, sí que fixo cousas, non? Non somente a xogada esa de gol que se entra, pero sí tivo algunha... Isto que lle está pasando moito, non? De arrastrar a moitos xogadores, non? Entón, claro, deixa moito espazo que podes aproveitar con outra xente. Sí, é certo. Que tens a capacidade de filtrar algún balón de cando en vez, e realmente é así, non? Incluso non facendo partidos perfectos, sei que sempre podes sacar algunha cousa, non? Pero sí, é un dato irrefutable ese. Sí, de feito, di Jaime Soto, e ten razón que vai ser moi difícil votar polos xogadores contra o Girona porque Carreira e Román estiveron de 5 puntos os dous. É certo, é interesante que o Celta neste partido tivo xogadores que estiveron a moi bo nivel, pero realmente o verdadeiro bo xogo do Celta foi nos primeiros 45 minutos. Despois, na segunda metade, pues, estivo un pouco máis a rebufo. Bueno, é o que a mí me parece interesante tamén sinalar que isto do fútbol evidentemente non é unha ciencia exacta. Entón, as cousas que ocorren non se poden prever, e é por iso que o fútbol é un deporte tan popular alrededor do mundo. A mí pregúntame moitas veces aquí nos Estados Unidos por que o fútbol ten tanta importancia, xente a que lle gusta o béisbol, o fútbol americano, etc. Eu penso que hai moitas razóns. Unha delas é ese elemento que non se pode predecir, ademais de que, por suposto, é un deporte que en principio pues, é bastante barato de xogar e de practicar. Iso tamén axuda. Pero quero dicir que un partido como este, por exemplo, como podemos realmente analizar dun xeito racional o que ocorreu? É prácticamente imposible, porque nos peores momentos do Celta ou nos non tan bons é cando o Celta consegue marcar eses 2 goles. Entón, por iso... Pero a maneira racional é que, de algún xeito, Claudio consegue transmitir a idea de que aínda que xoguemos mal, con eses xogadores sempre vai haber a oportunidade de empatar ou de gañar. O sea, como que teñen que esperar a oportunidade que vai surxir en algún momento para facer gol e empatar un partido ou inclusive gañalo como foi o caso do outro día, non? O sea, ao final non é unha ciencia exacta, pero sí que é verdade que é un pouco un estado de ánimo. Que cando as cousas che saen ben, te empezas a creer e aí eso ir para arriba. Que tamén ten a sensación esta, ¿no? De que parece que co pouco reforzo que fixemos no mercado de inverno, a sensación é de que o fondo de armario que hai, aínda que é xusto para xogar tanta competición, non está a salir mal, ¿no? Esta cousa de, bueno, imos rotando cando se pode, facendo cousas, pero por esa idea que falamos, ¿no? De sentimento grupal que realmente pues está funcionando. Realmente o único que podes facer coas cartas que tiñas en riba da mesa. Ter a sorte de que a xente que está sacando está respondendo, os que levan xa un ano pues teñen máis experiencia e aí están, e realmente, claro, estamos aí sacando
xogadores que se están asentando bastante ben en primeira división, e que moitos deles están facendo a súa primeira tempada completa ao máis alto nivel, non? Eso é algo pues, a ter en conta, non? E a estar preocupado porque, claro, esto, como non empeces a amarrar todo isto, pues, claro, a final de temporada o mellor tes aí algunhas opcións de compra que non son aconsellables para manter isto máis adiante, non? Aquí o que comenta Celtoia, pouco reforzo pero ben feitos, non como a outros anos que se fichaba por fichar. Entendo que despois do peche do mercado de inverno a idea xeral, o sentimento xeral no celtismo é que o Celta reforzou o equipo, ou non? Sí, penso Para que mí sí, sí. ¿no? Sí, sí. Para mí sí. Digo porque semellaba un mercado invernal en principio que non ia ser moi interesante, moi bo, moi espectacular, e ademais con certas saídas, a de Beltrán, etcétera, pero dá a sensación de que estas chegadas a de Fer, a posibilidade de que Vecino comece a entrar no equipo, etcétera, pois o Núñez tamén, Núñez tamén, efectivamente, pois Sí. Núñez que xa está de alta. dá sensación de que o equipo vai mellor, non? Quizás esa sensación, claro, é máis por resultados, ¿no? Que realmente por efectividade, porque a xente que está facendo bons partidos e a xente que xa estaba. Quer dizer, o cal é unha cousa, bueno, de atracción. Vecino, por exemplo, cando xogou... Está aportando, sí. Álvaro Núñez ainda non tivo a oportunidade de xogar. E Fer fixo bons partidos. O caso de Fer, pues, é evidente, unha mellora radical nesa posición, pero a min os dos partidos de Vecino gustaronme moito. O sea, penso que é un xogador partido que pode gustar moito, son partidos moi serios os que fixo, e realmente é un xogador que penso que é o perfil que precisábamos para min, creo que a marcha máis con todo criticable, pode que sea un certo temos que temos máis apego con Fran Beltrán, pero para min a baixa importante do inverno foi Brian Zaragoza. A pesar do seu rendimento decepcionante, eu comentaba no bar tamén que teño medo de non ter un encarador, pero bueno, estamos aportando a profundidade con Javi Rueda, con Carreira, con combinacións de pases, con Paredes. É certo que Brian encaraba, pero Brian era ás veces un foco de pérdidas de balóns, malas decisións e tal. Pero cando tes un xogador así, tío, aceptas, a cousa é que se merece a pena ou non, pero se ti lle das o balón ao extremo encarador, ti aceptas que de 10 veces vai perder o balón 5. Pero que é así, é o risco do regateador. Pero bueno, eu creo que al final foi unha xestión boa. Se a cambio de perder a Brian, que en canto a cifras non estaba aportando, temos a Fer López, que pode xogar en varias posicións, temos a Vecino, temos a Álvaro Núñez, e parece que un vestuario esperamos un pouquiño... a Hugo para a posición de Brian. Sí. Para min, bueno, a pesar de que Hugo está xogando ben... Sí. Que de feito fixo un par de partidos encarando de unha forma semellante que facía Brian, coa diferencia de que cando perde, digamos, o carril é capaz de colocar algún centro. Eso é unha cousa que a Brian costaba bastante. Sí, hombre, para mí son xogadores diferentes, Sí. Son diferentes, é máis rápido Brian, ten máis potencial Brian que Hugo, pero moito máis, pero Hugo pues ten as súas cousiñas, ten bo control, é un xogador elegante tamén, un xogador moi dunha conducción tamén bonita na área, co balón pegado, pero bueno, sí, podo comprar, que Hugo Álvarez este recuperando o bo nivel, pois suple un pouco de Brian, que tampouco vamos a botar demasiado de menos. Bueno, un compromiso que Brian nunca tivo. Eso é importante, eso tamén suma tamén, pero bueno, tamén é certo unha cousa, que chegamos ao momento chave da tempada e ata o momento non tivemos ninguna lesión preocupante, quero decir, que agora para min era moi importante chegar neste momento cun Borja Iglesias recuperado, que hubo un momento da tempada que, o partido de Copa, lembrades esa lumbalxia, ese problema na espalda, ese Aspas que a xestión de minutos de Giraldes cos veteráns está sendo tamén moi eloxiable, porque o equipo está competindo con pezas
frágiles, ou xa va algo desgastadas, pobre Iago, que debe levar 1000 partidos na élite, nun momento bastante bo, porque eu non teño ninguna dúbida que cando o partido o Celta Olympique de Lyon da próxima semana, o señor do número 10 vai xogar de cara, Sí. Está claro. Sí, sí. Eu penso que vai ser o partido máis difícil. Quero dicir, tocounos un rival, evidentemente penso que o máis complexo de todos os que podía haber. Pero se conseguimos salvar esa eliminatoria, penso que podemos plantarnos na final. Non quero ni pensalo. No, é que vendo como está o lado o que estamos xogando, penso que o partido máis complexo de todos é o partido do Lyon. Que claro, que vai ser moi complexo un equipo pois que sobre o papel tamén é complexo. A vida é tan extraña e tan absurda, Jorge, que igual cargámonos o Olympique de Lyon e logo ven o Friburgo. O Friburgo vai para casa. Sabes que eu estou aí coa idea desa final Celta-Aston Villa ou Nottingham Forest. Sí. Pero sí, eso é verdade. Non eliminamos o Liverpool e o Aston Villa e perdemos con quen foi? Con Marsella ou con Lens, non lembro. Sí, con Lens. Sí. E con Marsella. Despois eliminar o Liverpool e o Aston Villa. Sí, aquela vez foi así. Así que a vida é así. Partido a partido. Sí, bueno, eso está claro. En este partido, na segunda metade, precisamente, que foi cando o Celta non tivo os seus mellores momentos, como vedes algúns dos trocos? Os trocos foron Manu Fernández, Javi Rueda, Belliot, Antañón e Jones Ladelawi. Como vedes eses cambios? Se houve algún que pensades que sí que aportou, se hai algún que podía ter quedado no banco, porque xustamente é a parte do encontro na que o Celta non tivo o seu mellor xogo, pero sí marcou os goles e foi cando entraron xogadores de refresco, non? Foi un pouco injusto para os cambios, para os trocos, porque chegaron no momento de que peor estaba o equipo. Entón, ningún brillou, na miña opinión. Non destacaría, máis ao lado do debut de Antañón, non destacaría, Jones perexou, Billy algún detalle, pero non destacaría a actuación de ningún, a verdade. Non sei se tedes unha opinión diferente. Sí, que saíron, a ver, o troco de Carlos Domínguez é porque se manca, non? Parece que pediu o troco él, non? Manu Fernández levaba moito tempo sen xogar. Por lo que sexa. Hai un campo difícil, unha papeleta nada fácil. E despois, penso que Ladelawi e Williot fixeron o que había... tentaron facer o que Claudio quería que fixeran, que era aguantar o balón e tirar para arriba. O que pasa que, é verdade que outro equipo tamén xoga, estaba perdendo e ia ser complicado na súa casa. E despois Antañón, perdeu algún balón e tal, pero puxo vontade, ten moito mérito sair a un partido, debutar nun campo como o do Girona, co Celta gañando nun momento en que o Girona estaba apretando moito, non? Entón, tamén penso que ten moito mérito que fixo chaval. Ten moito mérito porque penso que non contaba con debutar desa maneira e aínda quedaba tempo. E xusto no momento claro. Girona estaba apretando bastante. Co cal, claro, esa sensación de canguis, de hostia, a ver se meto un pequeno problema e logo son eu o que fago, non? Que o meu equipo empate, non? E aguantou bastante. Non, tivo algún erro, pero aguantou moi ben. E non se escondeu en ningún momento. E a comentar que nun mes debuto eu nun equipo de aquí, nunha liga amateur, estou nervioso, imagínate a Antañón. Estou nervioso por se dou o nivel ou non, por se perdo o balón, se por tal, pois imagínate debutar en primeira ali. E que ademais, que isto, a ver, tes a Matías Vecino na banqueta, un xogador con máis tiros que John Wayne,
perdendo, é que esa é a maxia de Giraldo, así que ás veces vai costar puntos porque é así, porque non podes xogar a ruleta rusa todo o rato e vais a ir cara. Quer decir, tes a Matías Vecino no banco, xogando, bueno, xogou uns cantos minutos, xogou un dropout, tal, non sei que. Para xogar o partido, para gañar os 3 puntos en Girona, en vez de Matías Vecino, pues, debutas ao chaval en edade juvenil. É que é unha isto estamos normalizando cousas que non se ven noutros equipos, Isto non fallou ningún outro equipo de primeira división tendo o xogador de xerarquía ou de garantías e tal. Pois vamos a fazer debutar un 2 en Montilivi con un asedio total do Girona, con Unagi por ali parecendo a reencarnación de Neymar ou Romario ao mesmo tempo, o Romario marroquí. E de repente, pues vamos a poñer Antañón e sae ben, sabes? E o tipo tampouco fixo o normal, o neno non lle vamos a pedir que faga 3 ruletas e faga unha exhibición, pero o tipo sae e cumpriu. E gañamos o partido, 3 puntos para o Celta. É que é maxia, sí. Sí. No, o chaval non vai olvidar, bueno, esquecer nunca o domingo. Eso está. Hai aquí un par de comentarios que son tamén preguntas de Rubén Lomba. Unha é sobre Billiot. Billiot vaya segunda vuelta, ganando partidos y siendo decisivo y manteniendo la regularidad del cambio del Celta a ganar es gracias a su determinación en forma de gol y asistencia. Rubén, quere saber a vosa opinión sobre a aportación de Billiot nesta segunda parte da tempada. Eu non podo decir nada malo de Billiot porque é o xogador favorito do meu fillo Lucas, ese yo que se critico. Sí, non o critiques que non queremos poner... Teño un problema. Penso que o mesmo ocorre con Joaquín, coa bandeira aí de Suecia. Está claro que sempre falamos, ¿no?, de que chegaba o momento de ter ese cambio para adiante de un xogador como Billiot, e penso que estamos a estar tendo iso, ¿no?, este ano. Ten esa regularidade que lle faltaba, esa decisión, esa capacidade de intentar, pues, facer cousas co balón e intentar, pues, tanto, bueno, filtrar como estar atento, marcar máis goles, ¿no?, do que marcou o ano pasado. Bueno, penso que está máis recuperado, que ten tamén esa enerxía, ¿no? Tamén ten un chisquiño máis, digamos, de unha mellor forma física da que tiña o ano pasado. Eso tamén se nota, é importante para o tipo de constitución que ten. É un xogador, pues, que precisaba de un pouquiño máis de forza física, ¿no? Realmente, pues, foi un cambio importante, ¿no? E cando entrou Jones, pues tamén, penso que la Belawi sempre entra para ter ese punto de velocidade que sempre precisa, pero claro, o Girona pues estaba asediando nese momento e non tuvo moita opción, pero é un xogador que é capaz sempre de intentar pues ter 2-3 ocasións importantes e que ese papel pues está a cumplir moi ben. Poucos centrais hai mellor para deter a Jones que Víctor Reis, que é outro Ferrari físicamente. Se chegase outro central, eu creo que Jones gaña un par de carreiras e marca un gol, pero tiña o Girona ten un central ali que non está fora de presuposto para o tempo. Xogadorazo. Para min, Billiot, a min, no momento, acabo de buscalo agora, o sinvergoña ten máis goles na Europa League que en Liga. O sea, vamos a ver, Billiot. Moi ben todo, pero non pode ser, home. Sí, europeo. Pero cuidado con ese gol que marcou o Madrid, que eso vale por moito, tamén. Sí, se marcou 2, claro, que o tío leva 3 goles en Liga e marcou... Goles a Madrid. De unha exhibición no Bernabéu, vamos, o tío... Non, para mí Billiot, ben, está ben, é un xogador diferente. Pois é un xogador que non aparece de súpeto, pois cambia o partido. Pero a versión de Europa League, polo que sexa, polo contexto, polos rivais, por xogar con Aspas e Borja, quizás sea o mellor tridente que para Billiot ali. Sí. Porque creo que Billiot disfruta moito un rol secundario. Billiot, sabes, outro día, se Billiot xoga de cara é o xogador con máis xerarquía dese tridente, non é un xogador que ordene o xogo ou que pida balón ao pé ou que tal. Pero nese tridente no que é a terceira punta que está aí para recoller paredes, para asociarse con Aspas, para tal, eu creo que ali é cando brilla Billiot. Para min, pois eso, que o meu colega Billy, pois que está moi ben en Europa League, pero bueno,
estaría ben que se mantén ese nivel, pues que gañamos o Lyon, o Friburgo, o Betis e Clasesa, vamos. Que siga así, que en Europa League, que o xoves xogue igual de ben. Hay quien está de acuerdo con Jorge, que chegamos a final. Marta. Que non vai pasar, pero na Europa League podería pasar que na semifinal nos encontráramos al Panathinaikos. Podría pasar. Pero mira, eu firmo, Eso sería firmo. Non por nós, porque eles probablemente os elimine o Betis, pero sería... Eu firmo todo. Pasan esa xustiza poética de gañar o equipo de Benítez marcando canteiráns, sabes? Non sei, é que eu xa só de pensalo me parecería un partido para lembrar. Imagina, Miguel Román facendo así. Agora tocou. Sí. Aspas tamén ten que estar contento con Benítez. Además, sei que se contento tamén. Que despois o galla Marta, vaya. Tamén pregunta por aquí Rubén se o debut de Antañón deixa tocado a Sotelo. Home, eu penso que con Antañón hai que ter paciencia. Sotelo non está no seu mellor momento, pero Antañón é, por así dicirlo, un xogador que está realmente a comezar, non? E non podemos poñerlle a estes canteiráns esa presión impresionante que en algúns casos pois teñen que sufrir, non? Neste caso era moi claro, ¿no? Que Giraldez sí que tiña un pouco o partido do León na cabeza. Está claro que, bueno, tirou de cousas que o mellor nun partido normal ou unha xornada normal, pois non arriscaría tanto, pero está claro que esta vez esta vez sí que para pensar e ter claro que é unha eliminatoria complexa, que tes o primeiro partido na casa, que tes que garantir pues, un xogo e uns goles, e claro, tamén penso que o fixo por iso, ¿no? Pero bueno, está ben que este aí, pero non para xa pensar en que pode reemplazar ou darlle problemas a outra xente, non? Eso ainda pronto. Como era a pregunta exactamente? Deixa tocado a Sotelo, non? Sí, a pregunta o debut de Antañón deixa tocado a Sotelo? A miña resposta é os partidos de Sotelo deixa tocado a Sotelo. Sí, claro, eu dicía que Sotelo está nun mal momento. Está un momento por si mesmo, non? Eu que estaba pensando no infame partido do Lille, non? Cando se expulsas e tal. Bueno, é que está claro, non é doado xogar no Celta de Vigo. Celta de Vigo é un equipo que va sexto na Liga, que está en octavos de final na Europa League, hai que ter moito nivel. É normal que un xogador xoven como Sotelo, por moito potencial e por moito que tal, pois se le dá, o sea, Sotelo é un xogador que xenera, porque é de Vigo, porque tal, xenera moitas filias e algunha fobia e tal. Para min, se quere a miña opinión, pois estou aquí, eu non estou 100% seguro de que poda ser un xogador moi importante nun Celta gañador, porque non mo demostrou ata de agora. Non vexo as cousas que os demais dicen ver, así como Miguel Román o vexo clarísimo, e outros xogadores, non quero comparar, son xogadores diferentes, pero eu non estou tan convencido do nivel e o potencial de Sotelo. Pero que sí, que vai ser un xogador que vai ter minutos, non sei se na Europa League, pero en Liga vai ter minutos, e o gallá que recupere, que se eu que non teño esa visión de directo deportivo, que non, pero para min ten que demostrar todavía un pouquiño máis para convencer. A mí, Joaquín, dame a sensación de que Sotelo é un deses xogadores que o mellor poderían pois beneficiarse dunha cesión e despois voltar e quizás xogar máis partidos noutro lugar, non porque non vaya para o Celta, senón porque se non hai tanto sitio, se non hai tanto espazo, o mellor unha cesión axudaría a que... Como Damián, por exemplo. Como Damián, por exemplo. Xogador que o mellor cando... De feito, outro día falaba un Antonio precisamente sobre iso, de algúns xogadores que poderían beneficiarse dese tipo de cousas, non? Sí, de feito, non sei se vichedes algún partido, eu vin un par de partidos, bueno, non enteiros, pero amplos con Damián o Racing, e realmente está a facer un bo papel, está a ter esa continuidade que pode ser moi boa, ¿no? Para recuperalo cando sexa preciso, ¿no? Damián é un xogador moi particular, Agora, por poñer un exemplo Premier, Damián é un xogador que podría xogar no City, pero non podría xogar no Fulham. Porque un xogador con moi bo pé e que se o equipo quere o balón,
pode aportar moito, pero se ten que correr ou que ten que físicamente dar tal, non ten o nivel para xogar en élite. Quero decir, é un exemplo, quero decir que se xogamos a ter o balón e darlle o balón a Damián e tal, sí que con Damián vexo un certo potencial de un pivote importante. Pero bueno, físicamente eu teño que reconocelo, non vin, creo que xogou contra o Barça, non? Non, xogou contra o Barça Damián en Copa, pode ser? Pois Bueno, non sei. Xogou unha segunda parte. Sí, xogou. Eu vin ese partido e, bueno, ben, pero tamén vin algún vídeo de Damián facendo algún replegue que todavía está moi verde físicamente, perdendo algunha carreira que non... Pero bueno, que un xogador como Ibopé e tal, e dito cal, bueno, que ninguén se enfade, porque, bueno, aquí comentamos, e por suposto eu quero que Damián sexa o novo Xavi e que Sotelo sexa o novo Toni Kroos. Eu quero o éxito absoluto de todos os xogadores veteranos do Celta, vamos. Sí, por suposto. No, iso penso que non, diso non hai dúbida, pero claro, unha cousa é pois apoiar os xogadores e despois tamén comentar pois que hai momentos nos que non están ben e agardar que a cousa mellore. Bueno, é normal, é que é imposible que todos os xogadores estexan 100% toda a temporada. Claro. É verdade que tamén Sotelo pode ser que non tivese moita sorte nen coas lesións, o partido contra o Lille. Eu non penso que se autoexpulse, eu penso que máis ben unha xogada un pouco fortuita, el non quere facer iso, non o ve, o fai, é verdade que expulsión, non? Pero é máis ben unha xogada fortuita que bueno, que saiu así e xa está. E despois, polo que sexa, pois Claudio non está vendo ben, máis que nada penso que psicolóxicamente que foi cando lle deu un toque na rolda de prensa que dixo que bueno, que tiña que mellorar e tal. E agora, cando parecía que voltaba ao equipo, outro día mancouse, non sei, bueno, que todos os xogadores pasan por momentos malos, tamén Hugo Álvarez ata hai pouco estaba tamén moi tocado, non? E agora parece que se comeza a recuperar e para iso está ben ter recambios, non? E a figura agora de Román é verdade que tamén se está erixindo como un xogadorazo, como un líder dentro do campo que supoño que ninguén esperaba, probablemente nin o propio Claudio, nin o propio Miguel. Ninguén. E claro, iso tamén daría que pensar, imagino, os compañeiros como Sotelo que estaban por diante, que agora dirán, ostras, este pasou por aquí como un avión. Non, iso ten que pesar tamén psicolóxicamente na cabeza dun rapaz como Sotelo que ten 20 anos. E que a veces esquecemos, eu penso, que estes chavales, aínda que parece que teñan moita experiencia, son chavales que hai 2 anos estaban xogando en primeira ref. E agora parece que teñen 30 anos todos. Claro, ese é o problema, que nos están dando tanto, sendo tan xoves e con tan pouca experiencia, que nos esquecemos de que realmente é normal que cometan erros, é normal que non estexan ao 100% todo o tempo, non é normal que saia un partido como outro de Antañón, que é juvenil, e que o faga tan ben como fixo. É que eso todo é mérito de Claudio, pero non, penso que tampouco nos podemos acostumar, porque agora está saindo, e igual dentro de 2 anos non é así, porque pois os xogadores que veñen detrás non son tan bons nen tan fortes psicolóxicamente como son estes, non? É que necesitan máis tempo para madurar e máis tempo para competir en primeira división, non? Entón, bueno, é un pouco soñar, claro que sí, pero ter os pés na terra, porque, bueno, pois non deixan de ser chavales moi xovens que bueno, que esperemos que se sigan madurando ben, pero que poden ter unha racha mala e non saber como xestionalo. Sí, claro. Bueno, eu tiña aquí anotado un tema breve para comentar, é que esta semana, xa anterior tamén, estiven a ver en redes sociais, pois moito ruído alrededor de Claudio Giraldez, non? Pois representante que xa Madrid, que non vai quedar nun equipo pobriño como a noso, claro que sí. É totalmente normal,
Totalmente o sempre interesante Miguel Quintana facendo un especial sobre Giraldes. Como vedes iso? Eu penso que realmente depende isto moito do proxecto que a directiva realmente queira facer con el e quera proporlle para que fique no Celta, non? Porque eu penso que iso é o importante dende o punto de vista dun adestrador como Claudio. Está a amosar que é un adestrador de moitísimo presente e ainda máis futuro, pero, claro, está nun clube no que podería estar durante moito tempo se é que a directiva fai un verdadeiro proxecto serio a seu redor. Como vedes este futuro de Giraldes e todo ese ruido que está a escoitarse ao seu redor? Home, o ruido sempre, como decía Joaquín, non sempre está aí, é normal, e de feito xa non é novo de agora, xa agora máis, pero cando rematou a tempada pasada xa había incluso ideas, ¿no?, de equipos concretos que se supoña que estaban facendo propostas e tal. Eu penso que unha cousa que hai que ter en conta, e supoño que el mesmo como adestrador o coñece ben, é que unha boa parte da súa capacidade de xestión e da súa calidade como adestrador ten que ver co coñecemento absoluto do equipo e das categorías inferiores nas que estivo. Quer dizer, ningún outro adestrador que chegara ao Celta pois pode ter ese coñecemento de xogadores da canteira, de xogadores que xogan no seu sistema, de non ser por el, non? Claro, reproducir este modelo noutro equipo, sen ter tanto coñecemento do que hai, pois o mellor aínda non é o momento, non? O mellor, pois, non digo que dentro de X anos se non hai, digamos, ese proxecto que ti falabas, non? Pois é normal pois que teña ofertas e que chamen a súa porta, pero penso que a día de hoxe se hai unha mínima renovación e unha mínima idea de seguir facendo as cousas como máis ou menos el pensa que se deben facer coa xente que ten, supónse que pode ser un entrenador de quedar un tempo no Celta, non? Ahora, claro, se non hai esa resposta por parte da directiva, penso que pois escoitará ofertas, pero penso que non é o momento, penso que agora é moi consciente de que aquí pode dar o seu 100% e seguir mellorando como adestrador. Introducimos, por certo, na conversa dende Vigo, dende o centro de Vigo, a Antonio García Teijeiro, que está por aí, a ver se escoita. Antonio. Boas, Antonio. Hola. Non escoita? Semella que non se escoita, pois Antonio que reinicie o aparato que está a utilizar e que volte a entrar a ver se se pode. Nos escoitamos, Antonio. Sí, fala, Antonio. Pero él non nos escoita. Él non nos escoita a nos. A ver, Antonio, non escoitanos. Non? Penso que non. Non? Bueno, pois non houve sorte nesta ocasión. Pequeno spoiler, non? Pequeno spoiler, sí. Pois continuamos falando un chisco máis sobre é un tema interesante, Un tema interesante este do futuro de Claudio. É que teñen que estar todos os de primeira división ata Bundesliga, Premier, teñen que estar todo o mundo mirando a Claudio Giraldez. O tema é el pode decir que non, o Celta ten que ofrecer todo o que teña a Claudio. En proxecto, chaves do clube, aparcamento no Galiza 360 Sporting Club, accións en México, bueno, o que queira. Pero a cousa é, o Celta chega ata un punto. A min, decías no vídeo de Miguel Quintana e tal, falaban do Villarreal ao Athletic Club. Eu, sinceramente, para irme ao Athletic Club, con todo respeto, que son clubes que están un espeldaño por enriba noso, para irme a ese peldaño non. Pero, oye, eu teño clarísimo en que equipo podería Giraldez, non vou decilo, pero hai dous equipos, un en Alemanha, outro en Inglaterra, que Giraldez tiña que ir, vamos, o sea, eu podría todos os cartos que están poñendo en xogadores medianías en convencer a este tipo e irse a bueno, o Chelsea, veña, vou decir. Vou decir. Non deas ideas. É que xogadores xoves, plantel amplo, é que ten que, bueno, vamos, en fin, que non veñan, pero a ver, un salto así
eu entendo que o Celta non podería equiparar a oferta e que igual el di, pois xa terei tempo a voltar a casa Celta e vou a... É mellor como na famosa película esta do Caballero Oscuro, non? Morrer como un heroe que vivir para ser un villano, porque chegarán momentos do ciclo Giraldez que serán peores que este. Pero non, que allá sexa un adestrador eterno no Celta que dure 10-15 anos. Pero bueno, para mí eso sería apostar por Giraldez este modelo. Porque hai moitos outros equipos, porque decía tamén, non sei que decía do Madrid e tal, pero sí. Ti, como lle explicas ti a Vinicius Junior e a Mbappé que teñen que rotar? Como lle explicas ti a estes xogadores que Eso, mira, é absurdo acabamos de ter a proba máis clara, quero dicir, o fracaso de Xabi Alonso no Real Madrid non ten que ver con Xabi Alonso, ten que ver con que hai certos adestradores que non poden ir para Madrid porque o Madrid quere outra cousa. Entón, claro. Non. E ademais non hai paciencia. Non hai paciencia, non son resultados hoxe. Eu penso que Claudio é unha persoa moi intelixente, probablemente máis intelixente do que a media da poboación española. Eu penso que sabe perfectamente que agora mesmo o seu sitio está aquí. Totalmente. Non digo que en, non sei, 3-4 anos, tamén segundo como vayan as cousas, pode dar un salto un equipo maior, por suposto que sí. Pero eu penso que el sabe que agora o seu sitio está aquí e que aínda ten moita marxe de mellora. Claro, que ti pensa que este ano chegas o máis adiante posible na Europa League e consigues clasificar o equipo para o ano que ven tamén para algunha competición europea. É que pouco máis hai, pouco máis, é que tens dúas tempadas dun éxito co teu equipo que non hai outro adestrador nin outro equipo con esa perspectiva, non? Entón, claro. É que tamén penso que para el, igual que para os xogadores, que el, o ser de aquí, tamén está comprometido, leva toda a vida no clube, non? Máis de 10 anos. E queiras que non, aí tamén entra un compromiso que supoño que, pois claro, pode vir o Chelsea, por suposto, pero nunca vai ser o mesmo, entre comillas. Sí, pero eu quería decir que... Imos ver, Joaquín, se pode entrar Antonio agora, que está aí preparado, a ver se nos escoita, e se escoitamos a él e continuamos a conversa. Antonio, benvido a ver. Ahora sí. Escoitas? Agora aí estamos. Sí que vos escoito. Ben. Pois Antonio, benvido Bar Celeste. Sabemos que non viche o partido fronte ao Girona, pero si estiveches embalaídos no partido fronte ao Pau, que estamos a falar agora, cando entras, do ruído que hai alrededor de Claudio Giraldez, do seu futuro, de que depende todo isto. Eu penso que ten moito que ver coa directiva, con esa directiva que ti tanto criticas. Ben, bueno, encantado de estar con vos, Marta, e moito tempo que non te vi. Hola, Antonio, que tal? Moi ben. Bueno, estaba escoitando, sí, e tamén sei dese rebumbio que hai ao redor de Claudio Giraldez. Sinceramente, eu creo que dicides que Claudio Giraldez é unha persoa intelixente. Eu tamén creo que sí. Pois se fose intelixente, eu non me marcharía do Celta este ano, o ano que ven. No, claro. Si realmente lle desen un proxecto ambicioso. O problema que eu vexo aquí é que esta directiva non tira nunca pola ambición. Esta directiva está sempre tapando buratos. E entón, a min dame moitísima pena que que lóxicamente quere aspirar a máis e que se lle ve que é un bo adestrador. Pero, como di algunha xente fora de Vigo, hai moito frío. E non sei se lle van permitir facer todas estas o que se lle permitiu aquí, que é facer tantas rotacións, bueno, en moitas cousas, non? Para min, dende fora, claro, que eu non son Claudio, nin sei o que lle poden ofrecer, etcétera, non? Pero teño que dicir sinceramente que Claudio debe quedar un ano máis con nós como mínimo. Por suposto. Pero non o digo porque eu queira, que sí que o quero, pero sinceramente penso que lle viría moi ben un ano máis. Alguén dirá, bueno, pero igual o ano que ven sabe mal. Claro, esas cosas non se poden. Hai moitos adestradores que triunfaron nun equipo
un pouco da liña do Celta e non se sabe máis deles. Si queredes, vos digo algún exemplo, como Diego Martínez, por exemplo, que levou a Granada a UEFA. Semifinais de Europa League. Por iso, a Europa League. Para min é a UEFA, sempre, a Copa da UEFA. Claro, a UEFA para vos. Ti lembras a Copa de Ferias, Antonio. Bueno, non entendí, pero bueno, nunca se soubo máis del. E así hai algúns adestradores que saíron do seu equipo primitivo. Recordo no seu momento aquel fenómeno do Albacete que fichou polo Madrid. Sí, Benito Floro, que rematou adestrando a Canadá. El propio Rubi. Hai xente que funciona ben nun club e ao mellor despois non funciona tan ben. Pero é lógico, é lícito que el queira medrar, está claro. Agora ben, eu creo que a maior posibilidade de que el seguise aquí teria que ser cun proxecto ambicioso. Porque non me fío da directiva, sinceramente. Recordades a Berizzo, que tiña un proxecto precioso que nos levou a semifinais da Copa, da Europa League tamén. Cando quiso realmente continuar con ese proxecto, que había unha comunión maravillosa entre club, xogadores e afición, sobre todo xogadores, afición e adestrador, e botaron pola borda e pasamos los canutas durante varios anos. Así que todo dependerá do que lle ofrezan tamén aquí, de que lle fagan unha renovación en condicións non só económica, sino tamén de proxecto ambicioso no que el poida seguir desenvolvendo a enorme capacidade que ten. Que a Imanol que o botaron de onde estaba é un exemplo. Botaron, pero estivo moitos anos aí. Claro. No, o botaron de Qatar. De Qatar, sí, bueno. De Qatar. Bueno, claro. Estivo moitos anos na Real, marchou a Qatar. Sí, no, a Arabia. A quen se lle ocorre tamén. Claro, sí. Non é unha boa idea, No, evidentemente, tamén o votaron. Eso é o que penso eu de toda esta historia. O Arabia, que en paz a Claudio Giraldez, que queda aínda moita tempada, que non merden máis porque os xornalistas non teñen outra cosa que facer máis que botar merda e escribir durante tantos días e sempre escriben ao ditado de alguén. Así que menos ruido e continuamos un pouco na liña na que estamos. Hai uns meses saiu a noticia de que en realidade Claudio xa estaba renovado, só que non ian dicir de momento porque era cando o Celta estaba en horas baixas, non o inicio de tempada. Non sei se é certo ou non, era especulacións ou non, pero quen sabe, igual se agora en 2 ou 3 semanas se confirma a permanencia, pois se anuncian que renova para máis alado de 2027. Non sei, eu penso que é o que dixen antes, que é moi intelixente e que sabe que agora é o momento de quedar. Aparte de que penso e quero pensar que a directiva sabe que cometeu moitos erros precisamente con Berizzo e non vai facer agora o mesmo con Claudio porque a xente se vai botar encima, enriba. Para min esa é a clave, ¿no? Nunca pode ser que o éxito de Giraldez sexa un Berizzo 2.0. Quer dizer, naquel momento foi unha vergüenza, todos quedamos totalmente abrallados, chegamos aí e cando chegou o momento de pedir máis e de facer máis se dixo non, e aí comezaron os problemas que tivemos despois. Quer dizer, todo o enganche de un adestrador tras outro, de pasar as canutas e de ter unhas tempadas horrorosas, comezaron aí. Comezaron cando non se quixo apostar de verdade por o que Berizzo podía aportar. Penso que agora é un pouco semellante. Temos un proxecto en riba, temos unha persoa capaz de executalo, de desenvolvelo, e agora é cando a directiva ten que decir que quere, non? Se quere repetir a desgraza de Berizzo ou se quere realmente apostar por unha certa ambición, non? Un chisco máis de ambición, que penso que tampouco é necesario ter moitísima. Non exiximos que gañen a Liga, evidentemente. Totalmente. Pero hai cousas que hai que facer. Eu, como di Víctor, que Víctor di cousas moi interesantes sempre, teño que dicir que acaba de escribir que Imanol estivo 6-7 anos na Real Sociedade. Deixou un legado impresionante. Gañou a Copa de España. Do Rei.
A Copa No, do Rei. Non do Como do Rei. Rei. Perdón. Non A di do Copa, Rei. a Copa do Rei. Perdón. The Cup. A Copa. No, estivo sempre en postos de arriba, hasta a última parte, claro, porque os adestradores tamén Xogou se gastan, Champions, pois se sí. desgastan e hai moitos problemas. Creo que xogou en Champions, non? Xogou Sí. Champions e Sí, sí, sí. perdeu contra o Paris Saint-Germain. Estivo 6-7 anos. Claudio leva 2 anos e medio. Ten tempo para facer un bo proxecto. Non, leva pero 2 anos, non 2 anos e medio. Leva 2 anos. Bueno, para mí son 2 anos e medio porque son 2 anos, Non, 2 tempadas e a pero mitad da outra. debutou o vin outro día, debutou o 17 de marzo de 2024. No, pero eu falo por tempadas, Marta. Decir, Vale, A vida vai por as tempadas, claro. anteriores se rematará, por eso Claro, serán claro. 2 tempadas Claro. e media. Non, referíame eso. Aínda ten moito que dicir, aínda ten moito que facer e tamén el aínda ten moito que aprender. Porque claro, o fútbol non se para, o fútbol é algo que está continuamente medrando, non? Entón, eu creo que Claudio debe quedar. Pero, repito, para min a pelota está no tellado da directiva. Se a directiva non lle vai dar nada, vamos ver sacando os xogadores ali abaixo, para, como fixo con Antañón, que o leva ali, bueno, vale, e vamos estar así, e logo venden os mellores, porque hai que pagar 20 millóns, que sempre se inventan esa historia dos 20-30 millóns. Entón, Cada ano 20 millóns, Antonio. Cada ano 20 millóns. Cada ano 20 millóns, claro. Non entendo nada. Por isto, Non entendo nada. Hai equipos que venden, pero non venden cada ano 20 millóns. Claro. Este ano, Antonio... É o problema. Ahora son 20... Como lle dicía eu ante Montejorge, que decía é que realmente non se lle pide gran cousa, se lle pide ser competitivo loitando un pouco por arriba, sin estar pensando sempre na salvación, non? Un equipo máis feito, un equipo con algúns xogadores que marquen diferenza. Non estamos pedindo que se sea campeón de Liga, ni siquiera subcampeón, ni tercero, ni que vaya a Champions. Pero que clase media. Exactamente, clase media alta. Neste momento é clase media. Pero xogar Bueno, agora mesmo é clase media alta. Claro, sí. Media alta, claro. Sí. Jorge? É xogar un pouco con esa idea, ¿no? Falaba desde eses 6-7 anos que estivo Imanol na sociedade, e que penso que ese é un bo ciclo para un equipo como o Celta neste momento, coa idade que teñen os xogadores que estamos sacando, que temos en riba da mesa. En 6-7 anos podes desplegar o potencial, podes aportar cousas, claro, sempre cando teñes esa aposta por parte da directiva, porque se ti tes eses xogadores que estás intentando aprender ou intentando sacar o mellor deles, e o ano que ven, claro, chega alguén coa chequeira e te leva a Román, e te leva non sei quen, claro, o que non pode ser é que non teñes unha perspectiva de decir, vale, teño esta xente coa que podo medrar durante estes 6-7 anos, non? E aspirar un pouco a eso, como decides. Non é preciso, evidentemente, nin gañar la Liga, nin nada que se lle pareza, pero en vez de estar sempre pensando pola permanencia, o mellor ser un equipo desa clase media que está sempre na metade da táboa, mirando cara arriba, e sempre intentar pelexar polos postos europeos, que algún ano se poderá, outro ano non, pero sempre estar aí, eso, neses postos de arriba, e o mellor, tamén chegar un poquinho máis lonxe na Copa do Rei, se é posible. Quero dicir, esas cousas... Na Copa de España. Se é posible que un proxecto a ese longo plazo, eso é o que se lle pide, non? Porque ese é o tipo de liga, é o tipo de competición que nos podemos facer cun bo equipo, cun bo proxecto. Exacto. Está claro, para min eso está clarísimo. Antonio, hai unha pregunta aquí directa para ti de Rubén Lomba. Creo que teño por aquí, a ver se atopo. Hai uns minutos, aquí está. Somos el tercer mejor visitante de la Liga. ¿Sigues sin ver los partidos del Celta fuera de casa porque es horrible? Pois a verdade é que sí. O último partido que vin fora de casa foi o de Europa League, o de Salónica Copa OC. E hasta sufrín, que estaba vendo que nos iban a empatar ao final despois de ir ganando. Pero eu creo que non as ves, Antonio, porque eu non vexo porque partido estás nervioso, non porque xoguen mal. Claro. A mí non me gusta o fútbol na televisión, me gusta moi pouco. Eu onde disfruto realmente en Balaídos. Eu non vexo partido do Celta fundamentalmente
porque me poño moi nervioso e paso mal. Eu digo así, sinceramente. É verdade, a mí me pasa o mesmo. A mí tamén me pasa. Claro, pero ningún de vos ten 70 e tantos anos. No, por iso dicía antes, Antonio, que ti lembras a Copa de Ferias, non só a Copa da UEFA, senón. Hombre, claro, Zaragoza gañou a Copa de Ferias máis dunha vez, sí, claro que sí. Bueno, tamén esa é a razón, e aparte, a pesar de todo o que estades dicindo, tampouco me convence demasiado o fútbol deste ano do Celta, Non está mal, mellores resultados para min que xogo. Dende ese punto de vista eu sigo jugando igual. Está xogando ben agora, Antonio? Está xogando mellor. Bueno. Está xogando mellor, O partido contra o Español foi moi bo, contra o Pau, que os 2 partidos foron bons. Sí. Está xogando... Pero eu creo, polo que leín, que en Girona hubo bastante sorte. Sí. O partido era empate. Sí, pero bueno, foi un pouco máis igualado. Hai varios partidos últimamente, por Bueno, pero estou encantado, estou encantado. Por suposto, sí. Chegamos a un punto xa que o fútbol o vexo que é tan malo en xeral. O fútbol é bastante malo en xeral, pero bastante malo. Agarda que chega o Mundial, vai ser ainda peor, Antonio. No, pero quero dicir, o Mundial vai ser unha castaña, tío. Bueno, eso, pero onte creo que hubo un partido aí en la élite, ¿no? Un Getafe-Real Madrid que foi... Sí. Pero ese outro partido maravilloso. No, entonces, que chega un punto en que agora eu o que quero que Celta gañe. Claro. Por iso sempre, ¿no? Por eso, o quero que Celta gañe, que sume puntos, vamos. Entón, bueno, pois mira, non vexo os partidos fora de casa, estou tan, bueno, tranquilo non porque estou pendente, non, pero non é o mismo que estar vendo aí se están achegando. Por exemplo, eu creo que despois do 1-2 que o Girona estou moitísimo, non? Bueno, moitísimo, tivo dúas claras. Moitísimo, me parece que foi aí tampouco así. Pois eu estaría tan nervioso que prefería estar vendo algo de deporte en teledeporte mentre non acababa o partido e punto. Sí, escoitando. Porque además teño un amigo malagueño, poeta malagueño, que estivo en Galicia durante algún tempo exercendo de mestre, ainda que ele licenciado xa, dende hai tempo, e vaime dicindo 0-1, tal, 1-0, non quero saber nada. E paso fatal, non? Sí. Por iso o vexo, que quede ben claro que por iso, por la miña saúde, sinceramente, porque paso moi mal vendo Celta fora de casa. Hai un par de partidos, bueno, uns partidos nos que Eidú está a xogar, está a facer un bo traballo e por iso temos aquí a Manuela González que di que faríades con Eidú, renovación a baixa ou considerades que a súa etapa en Vigo está xa finalizada? Que pensades os catro sobre iso? E despois pasamos rapidamente ás puntuacións porque Marta ten que sair. Claro. Tendo en conta o nivel dos centrais, que eu creo que Eidú fixo en Girona fixo o mellor partido dos últimos, tampouco que xogara moito, pobre, pero fixo un partido moi notable ante un ataque difícil. E con Mallorca tamén. E con Mallorca tamén, sí. Xa o que fixo moi ben con Mallorca. Le va facendo... Pregúntalle a Muriqui, a ver que pensa. Sí. Que va facendo 3-4 partidos seguidos donde está recuperando un bon nivel. Claro, penso que non podemos decir que a etapa xa se dea por concluída, porque... Se viñese yo el Lago como un tiro dende atrás, pero non é o caso. Ni yo el Lago, ni Manu, ni tal, non é o caso, pois eu creo que polos cartos que podemos renovar a Eidú non hai moito mellor central que a Eidú. Exactamente, por esa cantidade de renovación non podemos traer ninguén. Que non sei. Eu creo que o problema é o que pensa a directiva. Que non, porque hai tempo que o queren largar. E sinceramente coincido co que estades dicindo, Joaquín. Eu creo sinceramente teño que dicir que tal como está a situación, como non traía un central moi bo, a mí unha xente nova que sai de central non me dá moita tranquilidade. Entón, a min, eu renovaría un pouco a baixa, sinceramente. Se pudese ser, renovaría a baixa. Claro, non con gran soldo, porque bueno, por circunstancias, pero tampouco un rol de suplente.
Pero penso que é unha cousa que lo mellor non está contrario a aceptar, porque penso que o paso que tivo polo Valladolid non foi moi bo, e a experiencia de, bueno, a onde vas agora? Entón, bueno, agora que tes unha forma un pouco recuperada e que tes opcións de seguir o mellor xogando ben un certo tempo, pois o mellor unha renovación a baixa non sería unha oferta que desbotaría, non? Entón, eu... Por eso. Sí, eu penso así. Claro, o Valladolid, menuda gallola de grilos que se meteu aí. Totalmente, que eso Pues é... sí, claro. Pero que o que decía Joaquín, polo que nos pode costar esa renovación a baixa, non traes a ninguén. Claro, a non ser que traías a alguén moi bo, que teñas por aí. Entón, xa, calo. Pero se tes non algún sei. tapado por aí que bueno, pero... A Víctor Reis, Marta. Traemos a Víctor Reis, Marta. Sí, para que Víctor Rey, seguramente. Pero sobre todo porque sinceramente confío pouco nos canteiráns que están na defensa. Sí, non bueno, prometen moito. Confío pouco. Claro, para min a incógnita de Edu se pode voltar a caer nunha lesión, non? Como despois de ser pero digo que despois de sair dunha lesión tan complicada, pois esa sí que é unha incógnita, pero está a facer un por eso falamos de facer unha renovación a baixa, senón sería unha renovación alta. No, claro, por suposto. Ademais... aparte, un gran profesional, un gran profesional. Isto que di Vicente tamén é certo. Persoa, Pepiño é maravilloso, sinceramente. Que leva 8 anos xa en Vigo, non? Levará 7. Eu nunca sei. Sí, 8, pero moitos. Pois pouco a pouco, sí. Casi non sei nin os anos que ten a miña neta, fíxate que vou saber eu. Bueno, iso sí que o sabes, estás aí a exagerar. Pero bueno, no, quero dicir, leva tempo xa, E outro día, hizo moita ilusión cando vin a reportaxe. Porque claro, se vexo que o Celta perde, xa non vexo o reportaxe. Claro, normal. E sobre todo, se empeza gañando e logo lle dan a volta e perde o partido, peor, porque ven a ilusión do primeiro gol, como se abraza que despois dos... No. Pero pareceume, non sei vos que o vistes, creo que foi capitán, non? Ao final. Final, sí. Cando saiu Carlos Domínguez foi o capitán, sí. Sí, non? Sí, moi ben, ata o dixo Claudio na rolda de prensa. Fíxome moita ilusión velo. Foi o detalle de que no final foi capitán, que só podía ir cousas boas de aí. Fíxome moitísima ilusión ver esas imaxes, por eso quería comprobarlo con vos. E que son eses pequenos detalles, ¿no? Que se teñen con ele, que realmente, a ver, é importante recuperar tamén a xente psicolóxicamente, ¿no? Eso está aí. Aidú, un detalle, quería decir, chegou no 2019, o sea, esta é a 7ª tempada de Aidú no Celta, e como dato curioso, xogou en Suecia e fala un poquinho de sueco. Bueno, porque escoitei falar con Billiot en alguna ocasión. Conta entón no grupo dos nórdicos, non? Sí, tamén. Tamén. A bandeira, sí. Que ademais en Suecia son medio... Non ten a nacionalidade danesa, non? Non, é ganés, pero xogou pero creo que 2-3 que tamén anos. tiña... O que era danés era Sisto, non? No, ganés, de Gana. No, sí, pero que o que era danés... Vale. Pion é Sisto. Sí, é certo. Vale. Era Sisto, sí. Sí, Pion Sisto, sí. O que quería dicir eu respecto a Aidú é que hai rumores por aí que non sei se son certos ou non, porque os periodistas tamén o que dicía Antonio, que certo. Ten que encher o abúrrense moito e teñen que decir cousas. Claro. Exacto. Que parece que Marcos Alonso non vai seguir. Entón, se Marcos Alonso non segue, pois igual sí que entón sí ou sí hai que renovar a Aidú. Pero entón sí que teñen que fichar a un central, Sí, ten que fichar. Pero non sei. Eu vexo a Marcos estupendamente. Mellorou. Non, pero non polo Celta, senón porque el non quere. O sea, o clube ese que quere e o Celta... El que decide, si xa vin. Bueno, non sei. A cousa está no seu tellado, sí. Sería unha pena, a verdade, sería unha pena. Sí, a verdade que sí. Bueno, pois... sí que habería que buscar alguén con garantías. Entón, aparte de renovar ou non a Aidú, habría que buscar alguén máis. Ya, pero aí renovar a Aidú sería unha obriga. Eso que quería dicir. Sí. Bueno, pois imos coas puntuacións nas que Antonio non pode participar porque non viu o partido, pero Marta, como ten que sair, pois que comeza ela 5 puntos pro mellor, 3 pro segundo e 1 pro terceiro, que, bueno, tendo en conta o nivel de algúns dos xogadores deste partido, pois non a ser sinxelo, Marta. É difícil, penso que non vou a ser xusta de ninguna das maneiras, pero bueno, vou, a ver, 5 puntos para Radu, 3
3 puntos para Jugla. Aquí, podo dar outros 3 puntos ou teño que dar un? No, tens que dar un. Canta bondade, canta bondade. Son as normas. Canta bondade. Vou dar un punto a Carreira. Carreira. Normas Vale. que, por certo, teño que dicilo, ocorréronse a Antonio, non a min. Esta é unha cousa que suxeriu Antonio hai un par de anos. Bueno, pois son as súas normas. Pero Clásico, xa. Hai que seguilas. penso que Carreira non merecería un punto, merecería máis, o que claro, teño que darlle os 3 a Jugla porque meteu ese golazo, e a verdade é que traballou moi ben todo o partido. Sí. Eu estaba a criticar moito, porque eu con Fernando. Todos. Con Fernando. Eu todo o rato estaba botando pestes de Jugla. E Fernando, pero está traballando, Fernando sempre así moi serio, non? Pero está traballando moito. Sí. Despois marcou o gol e tiven que calar, claro. Entón, bueno. Ademais, vaya gol, porque o control, o remate foi... Claro, todo fixo ben. En principio, despois, é unha boa noticia, ademais, eso, non? Sí, recuperar a moi Jugla boa. é unha boa penso que noticia. levaba xa petando a porta un par de partidos. Estaba sesionado, xa que leva 4 goles, xa, tonto, non? Sí. 4, Sí. Europa. E despois os 5 para Radu, porque, bueno, sacou dúas clarísimas, dúas paradas de top, de moito... Vaya Viches a parada, ti? Viches a parada, Antonio? Sí, Viches a estirada. Sí. Un porterazo. Vale. Realmente un verdadeiro paradón. A verdade é que estou encantado con Radu. Pois Marta, moitas grazas por estar aí e por voltar ao Bar Celeste. Sempre que teñas tempo, pois xa sabes que estás E non podo dicir o resultado do Madrid? Sí, claro, por suposto. No. Hai que marchar, claro. Ia votarte antes de tempo, ¿no? No, por suposto. Resultado pro partido do Real Madrid, Marta. A ver. Quita yo Real, do Madrid, hombre. A Madrid. Real Madrid. Tamén Real Club Celta de Vigo. Vou dicir 3-1. 3-1. Exhibición en Balaídos. Exhibición en Balaídos. Tremenda. E que marca? Volta a marcar Bilio ou non? Radu vai estar primeiro no Trofeo Zamora. Ollo. Pero marca Bilio outra vez ou non? A ver, van marcar Iago, outro Willy, outro, non sei, Borja. Jugla. Vale, E a pregunta é, teremos penalti para Real Madrid? Tenemos ou non? O gol do Real Madrid será de penalti. Temos penalti e para Radu. Depende de quen sexa o colexiado. Supoño que o mesmo que pitou no Bernabéu non vai ser. Lin hai pouco calera e non me lembro agora, pero Lin en redes que ten todas as papeletas para ser e agora non me lembro ben. E aí Rubén Lomba que está primeiro, non, estaba onte antes de que Courtois non xogase o partido, pero agora está Courtois de novo primeiro no Zamora. Caixou sí. Caixou menos goles. Sí. Bueno, pois Marta, 3-1 con eses goleadores. Agora sí que, como sei que... Non quero votarte, eu quero que quedes, pero dicías que... Xa, non, pero aquí teño ten cosas que facer. Familiares. Así que nada, moitas grazas, Marta, a la Celta e a disfrutar, bueno, e sufrir tamén, porque o Celta un sempre sufre no partido contra o Madrid. Moi ben, pois nada, encantada de estar aquí de novo con vos, sempre un placer estar con vos e falar do Celta. Nada, a la Celta e nada, a mirar para arriba. Por suposto. Isto só pode ir a mellor. Pues sí, realmente. Hai que ter a confianza. Mil biquiños, Marta. Mil biquiños. Viva a todos. Unha aperta, Marta, grazas. Grazas. Bueno, Jorge, xa que teñote aquí na lista, como seguinte, puntos no partido fronte ao Girona e despois falamos do partido fronte ao Madrid. É bastante sinxelo porque penso que, bueno, ao mellor coincidimos case, pero os 5 e os 3 son os mesmos de Marta.
Penso que os 5 para Radu é esencial, foi de novo clave para salvar puntos, esas dúas paradas foron espectaculares de porteiro de nivel, e mesmo incluso cando se encaixou o primeiro gol, a bronca que botou para espabilar a defensa tamén é de Sobre todo a porteiro. Javi Rodríguez. Javi Rodríguez, aí fixo unha labor boa de aprendizaxe. Penso que os 5 puntos son fundamentais. Non temos sorte, temos que seguir agardando porque non teñe ningún problema físico, que sigo pensando que un porteiro só está feito un touro, non hai problema. Tempo a forma física, pero bueno, hai que agardar iso. Fai o pino todos os días. Sí, eso penso que un pouco para equilibrar a sangue, ¿no? Que lle vaya sí. a cabeza e o controle. E os 3 puntos para Jutgla tamén, porque, bueno, hai que premiar pues, non somente o gol e o control, senón que o todo o tempo, todo o partido pues, se moveu con velocidade, tivo moito ataque ofensivo, penso que o seu mellor partido dende o que leva no Celta e ese é o camiño que teñe que marcar, non? E o punto, pues, pasa un pouco mesmo de Marta, non? Penso que é pouco un punto, pero houve moitos xogadores pues, que o mereceron. Eu quero destacar a Mingueza porque me parece que fixo un traballo de orde de xogo bastante importante. É verdade que non fixo o bo traballo defensivo, de feito os problemas que tivemos moitas veces chegaban por ese lado porque perdía sempre todos os duelos coa xente que subía por aí, pero quitando iso conseguiu pues, proxectar bastante ben o ataque, dar pases moi bons, filtrando ben do espacio, centrando moi ben, realmente, bueno, tivo un par de tiros a madeira que case foron gol, ¿no? Foi unha boa versión de Mingueza, das mellores tamén en termos xerais do que ten xogado, ¿no? Pero, bueno, ese punto pues, podería ter sido para calquera outro xogador. Sí, estou de acordo. Ademais, eu tamén teño a Radu con 5 puntos, a Jutgla con 3. Ese punto, pois, podería ser para moitos xogadores diferentes. Eu vou dar a carreira, igual que Marta, porque penso que fixo un bo partido e merece o punto, pero, como digo, hai outros xogadores que poderían telo acadado tamén. Joaquín. Sí, pois eu vou calcar as puntuacións de Jorge. Quero premiar o partido de Radu porque foi o máis determinante do partido. O bo gol de Jutgla non é suficiente para mí, o sea, foi un bo gol e foi moi importante no partido, pero creo que a actuación de Radu tense que premiar tamén as grandes actuacións en área propia. Eu estaba dubidando entre un punto para Aidú ou para Mingueza, pero creo que os pases do carrileiro foron moi determinantes. Fixeron moito dano á defensa do Girona, unha defensa adiantada, encontraron a Jutgla, como decíamos ao principio do programa, antes do gol, Jutgla ten unha xogada calcada, que esvara e non consigue embocar, pero é unha boa conexión aí entre ex-xogadores do Barça e xogadores cataláns que se entenderon ben e non, bueno, na primeira non pudo ser, na segunda, pois, fixeron este cañonazo de Jutgla que impresionante. Sí, unha definición ao palo curto, pero que unha definición o control tamén, de killer, Sí. O control é de superclase. Ese é o Jutgla do Bruxas que claro. definía así. Eu teña medo que estivese en posición antirregulamentaria, pero por fortuna non foi o caso, porque o control foi magnífico e o remate ainda mellor. Eu lembro a Jutgla cando xogaba no Barça, vi un par de partidos e cando xogaba no Bruxas, no Barça obviamente non tivo moito protagonismo, pero en Champions League viñe un par de partidos e consideróme partidos moi bons de Jutgla. Lembro un que marcou un golazo, unha volea coa dereita e unha coa esquerda, e pensar, este xogador ten nivel. E a certo é que se el mentalmente, que o máis importante, recupera a estabilidade, a motivación e o encaixe neste proxecto que a moitos xogadores pode, pois eu que sei, sabemos que a Borja Iglesias ou Iago Aspas levan isto dun xeito deportivo, dun xeito saudable e tal, pero eu entendo que hai xogadores que queiran xogar absolutamente todo e esa é máis difícil así.
pero bueno, que vaya o primeiro que el a nivel persoal atópese nunha situación ideal para rendir o máximo el Deportivo, a partir de ali que aporte toda a súa calidade, porque un xogador que se queremos seguir neste ritmo vai ter que marcar moitos goles. Con Joaquín fixo un especial despois do pase do Celta a seguinte rolda, os últimos 16 equipos da Europa League. Entón aproveito que estades aquí, Antonio e Jorge, para preguntarvos como vedes o Celta en Europa despois desa eliminación do PAOK de Salónica. Bueno, a mí o partido do outro día non me gustou nada, non? Non me gustou absolutamente nada, pero con un PAOK absolutamente limitado, ¿no? Porque, primeiro, non son uns fenómenos xogadores que teñen, pero se ven con 7 ou 8 baixas, pois ainda peor. Bueno, eu creo que o Celta o que puxo moita cabeza para non perder un pouco o control do fútbol, cansou moitísimo o PAOK, posesións excesivamente longas, pero que servían para non ter despistes. Creo que estivo bastante tranquilo a parte de atrás, sinceramente. Radu creo que non tivo que facer ninguna parada, prácticamente, e claro, un fútbol aburrido, pero de posesión, ¿no? Un fútbol de posesión. Ben, non sei que pensar, porque despois de ver o Celta Bolonia, que vimos no seu momento, vimos como un equipo, como Bolonia nos maniató por todos os lados, non somos ese equipo xa, o equipo está mellor que antes, non? No, claro. Pero sinceramente, eu son pesimista con relación a esta eliminatoria co Olympique de Lyon. Vexo o Olympique de Lyon... Non somos favoritos, ninguén dá por favorito. No, claro. Non somos favoritos, non. Pero bueno, pero os partidos hai que xogalos. Sí. O malo é xogar primeiro na casa, pero claro, eso foi o que eles gañaron. Eu sigo chorando por o partido de Ludogorets, porque non estaríamos nesta situación, pero non se lle pode facer. Pasou, xa está, asumiuse o erro, e listo. Sí. Entón, bueno, eu creo que lle pode plantar cara ao Olympique de Lyon, como lle plantou no seu momento o Manchester United aquí, ainda que gañou dunha maneira moi rara, porque tampouco fixo moito, que nos gañou 0-1 na época de Berizzo e de Mourinho. E bueno, eu entendo que non vai ser fácil, pero eu sigo confiando moito nos planteamentos de Giralde, non? Porque sorprenden, non? Quen lle vai dicir ao Celta que iba a gañar en Madrid 0-2? Bueno, pues nunca se sabe. Claro. E entón, bueno, eu, ainda que son pesimista, porque hai diferenza en principio de presuposto, tamén teño que dicir que un pouco de esperanza sí que teño. Xa non sei se coincidiche ou se queres ver, xa que comentas que o fútbol últimamente está decepcionando, non estás disfrutando do fútbol, se podes ver partidos do Bodo Glimt, do equipo noruego. Non estou de broma, No, xa sei que non. O Bodo Glimt botou o Inter, finalista o ano pasado, gañou o Manchester e o Atlético. E o Atlético de Madrid. E xogando moi ben, Teñen un xogo moi alegre, moi, non sei. Sí. As reportaxes vinas todas do sí. Porque te chama atención, non? Que fai este equipo aquí, sí. Pero sigo dicindo que o fútbol está horrible. No, por suposto. Quero decir que... Lembra un pouco aquel Borussia Dortmund, ¿no? De Canto Club, ¿no? Tiña aquel... Sí, alegre, incluso ¿no? máis sorprendente agora, porque o Borussia tiña xogadorazos, o Bodo Glimt, a maioría son noruegos, tal, sí. Era a cincenta desta Champions, mirade. Pois se o Bodo Glimt co xogo de equipo, xogo coral e tal, eliminou o Inter de Milán, por suposto que o Celta de Vigo pode eliminar o Olympique de Lyon. Sí, algo que xa falamos antes, ¿no? Eu penso que o partido máis difícil que temos é este. Se somos quen de polo que sexa, por ter esa esperanza, por ter dous partidos que encaixemos ben, por ter sorte nas xogadas e por, xogar como sabemos xogar e se facemos o noso mellor xogo e damos a nosa mellor versión e pasamos a eliminatoria, podemos facer algo importante nesta Europa League. Penso que pode ser, que o máis difícil pode ser este partido. Pero, agora o que vai facer é dar a mellor versión en cada partido. Non podemos xa especular de ninguna maneira e ter, os mellores que teñamos para cada partido e confiar un pouco en que penso que Claudio vai saber moi ben ler
cada partido é o que ten que facer, non? E se non fixade vos, a ver, cando estábamos con este partido na casa do PAOK, todo o mundo firmaba un empate ou firmaba perder pola mínima. Gañamos 2-0. Entón, claro, eso sorprendeu a todo o mundo e aí foi algo que pasamos a eliminatoria grazas a iso, non? 2-1, gañamos 2-1. 2-1, sí, perdón, 2-1. Entón, claro, pode pasar. Nestes intres, Barcelona 1, Atlético de Madrid 0, minuto 43. O Atlético de Madrid aí metido atrás. Porque leva 4 goles de renta, claro. Agora a televisión. Porque leva 4 goles de renta. Claro, está aí. Pues que mágoa non estar ali, non estar nesta ronda de Copa tamén, Antonio? Imagina. Xa era demasiado, Pois a verdade que sí. A verdade que sí. A verdade que sí, pero bueno. O mellor xa non nos daba para estar nestas competicións, O pobre Cervi xogando en Copa, Claro. Di, por certo, por aquí Rubén Lomba que pregunte polo sorteo porque o Celta evita a ingleses, italianos, Stuttgart e Porto. Entón, claro, o máis difícil é o partido sobre o papel é a eliminatoria fronte ao León. Despois, os demais equipos son un pouco máis asequibles dentro do que é xogar en Europa, pero, dende logo, se o Celta conseguise eliminar o León, está, eu penso, na maior parte do cadro, non? É mellor parte, sí, pero... Polo menos en equipos que son da unha condición parella a túa, non? Porque tamén a xente falaba do Betis, pois incluso o Betis é un equipo a que aquí na Liga se lle pode gañar, quero dicir, non é un equipo destes que podan ser máis complexos, non? Entón, sí, claro, eu penso que o lado... Que é unha cousa bastante estrana, non? Tanto neste sorteo como no sorteo da Champions, a mí me parece que hai un lado que está bastante cargado de dificultade e outro que prácticamente non hai nada, non? Entón, algo pasa aí no balance dos sorteos que sempre hai un lado que é bastante máis autopista e outro que está cheo de excampeóns e finalistas, non? Entón, claro, tivemos sorte, por iso penso que o máis complexo é o primeiro partido, que se temos sorte... De todas formas, hai que recoñecer que en Europa calquera te pinta cara, A mellor eliminas de Lyon... A partir de agora sempre. Sí, e ven o Friburgo e para casa. De Lyon e a mellor despois resulta que... Sí, o Friburgo o Genk para casa. O Friburgo pode facer o partido do ano, o Genk pode facer o partido do ano, que sí. Exacto. Porque hai moita igualdade. Por abaixo, pero igualdade, a fin de contas. Temos un equipo que está... quizás na Europa League por enriba do resto, non? O Aston Villa, para min foi moi importante esquivar o Aston Villa, E iso que está no peor momento da temporada, Bueno, eso é certo, que queríamos competir contra eles e agora era o momento. Pero mellor non. Outro día perdeu dunha forma bastante lamentable, entón, están xa en horas un pouco non tan altas, pero penso que precisamente por iso se van a agarrar como un para entrar en Champions vía Europa League, claro. Sí. Pois sí, pero bueno, non pudemos escoller quero decir, tivemos relativa sorte, pero que a sorte desde o momento que tes que gañar un equipo superior no papel como é o Lyon, pois o título vale igual, quero decir, o avanzar de rolda vale igual. A min dame igual o cuadro e logo partido, como di o amigo de Antonio, partido a partido e xa veremos. Pero bueno, que non temos que ser tampouco temos que flipar, non sei que nesta parte do cuadro, tanto Betis como Lyon son un pouquiño máis favoritos que a nós para chegar á final. Sí, non, para min iso está claro, pero claro, as cousas son sobre o papel e despois sobre o céspede poden ser diferentes. Bueno, temos 10 minutos para o remate do programa e hai que pasar páxina para chegar ao partido fronte ao Madrid. Non vou dicir Real, Antonio, veña, digo Madrid. Non o digo por cuestión monárquica, digo porque é un equipo que cada día me dá máis noxo. Sabes como lle chamei? Eu vin o partido onte do Getafe, eu chamei Madrid ZZ, Madrid CCC. Madrid. Porque como equipo aburrido. Aburre as cabras, realmente. Pero bueno, Rubén Lomba dicía aquí, falaba das baixas do Madrid. Asensio, Álava, Militao, Hulsen, Carreras, non sei quen é, Camavinga, Ceballos,
Pero Bellingham non é moi seguro, Bellingham, Ceballos, Camavinga estaban intentando salvar. Mbappé e Rodrigo. Mbappé out, ¿no? Bueno. Mbappé sí que seguro. Dice el Toya e nos a Pablo Durán. E despois, di Rubén Lomba que 11 probablemente será Courtois, Arnold, Rüdiger, Tchouaméni, Fran García, Cestero, Valverde, Güler, Brahim, Gonzalo e Vinicius, e suplentes Lunin, Carvajal, Mendy, bueno, Carvajal mellor non mentalo, e 5 canteiráns. Bueno, evidentemente poden gañar con iso. Chega o Celta nun momento bastante alto por xogo en algúns casos, pero sobre todo por resultados. O Madrid, o contrario, que agardades dese partido, porque realmente o Celta xa gañou no Bernabéu con 2 goles de Billiot e agora ten a oportunidade de xogar na casa e facer un pleno fronte ao Madrid e gañar os 2 partidos de Liga, que iso habería que ver en que tempada iso ocorreu, sei que ocorreu. Sería histórico, Si ocorreu 3 veces. 3 veces. Un antes de que eu nacese, outra cando eu era pequeno e outra máis posterior. É dicir, que ainda había Copa de Ferias cando pasou por última vez. Sí, creo que foi bueno, non sei con quen foi que a última vez. Gañamos 2 veces, Que lín outro día. Bueno, a ver, o Madrid a mí sempre me preocupa por razóns máis extradeportivas que outra cousa. Sí. Segundo, teño que dicir que se non lle gañamos este ano a Madrid, non lle gañamos máis. Xa lle gañamos. Está peor que nunca. Está peor que nunca. E aparte de estar peor que nunca, está en un caos, viven en un caos perenne. Eu teño confianza despois de moito tempo en poder gañar este partido ao Madrid. A mellor hasta non gañamos, pero eu creo que imos gañar, porque sinceramente o Madrid non xoga nada, absolutamente a nada. Un equipo que se baseaba en Mbappé, fundamentalmente, claro. Nos goles de Mbappé, pero prácticamente fútbol ningún. Moitos de penalti. Claro. Sí, moitos de penalti. E o peor era que en os tempos de Xavi Alonso ainda intentaba xogar algo, pero es que ahora non xoga absolutamente a nada. Eu vexo algúns reportaxes grandes solo para saber que vai e dá pena, non? Bueno, eu teño confianza en que se o equipo é serio, non se lanza ao tolo, consiguen parar a Vinicius como se conseguiu parar a Lamine Yamal aquí, que entre Pablo Durán o día de Lamine e Carreira, pois o secaron, a verdade, ainda que logo, claro, houve outros xogadores, pero o Madrid perdeu moita forza. O Madrid tiña que ter eliminado, tiña que ter a Rüdiger fora tamén, porque outro día fixo unha entrada horrorosa, un rodillazo que lle deu a un xogador do Xetafe. Sí. Eu creo, sinceramente, que este é o peor Madrid que pode vir, a mellor ven moi ferido, pero hai cousas que non se poden suplir, claro, as ganas, e creo que vai ser un partido que se non se perde a cabeza, se xoga tranquilamente, se para Vinicius, eu creo que o Madrid pode perder por fin, despois de 12 anos sin gañarlles en Vigo. A presión está no seu tellado, teñen que gañar sí ou sí eles. Sí, claro. Sí, a nós, como quen din, que temos que ser ambiciosos, pero un empate, pois mira, pero a eles teñen que gañar, non lles vale outra cousa, veñen moi sustos de calidad. Conta que imos ter na cabeza o partido europeo, ¿no? E ainda que bueno, que hai días, imagino que eso pues tamén condicionará un pouquiño... Pues casi unha semana, ¿no? Casi unha semana. Unha semana. Ata xoves, sí. Ata xoves, sí. Entón, bueno, non sei. Pero eu penso que se deixan xogar, como normalmente estes equipos adoitan facer, con esas baixas e ese plantexamento, nós temos moitas opcións de intentar filtrar balóns e chegar con claridade e temos pólvora abonda para meter algún gol que outro. Pero bueno, é o de sempre. Xa vedes que estes equipos no minuto 98 pues te poden meter 2 goles ou ter un penalti a favor ou calquera cousa, non? Dependerá moito de como se desenvolva o xogo, de como deixen, non? Non penso que imos ter un árbitro tan decente como que tivemos no Bernabéu, eso está claro. Penso que iso vai ser unha... Moi raro, iso milagre. Moi raro, un milagre, e ainda incluso penso que unha orde, non? Porque se ainda por riba perderon co Getafe e a segunda plaza pois non periga, pero están aí, pois o máis normal sexa pois que non tiñamos un árbitro moi favorable, non? Pero bueno,
A min é o peor Madrid dos últimos anos, sinceramente. Sí, eso está claro, non? Sí, sí. O pouco que teño visto Madrid este ano, Teñen moitísimos puntos sen merecelo nesta liga, pero vamos, É que non a imaxe que está dando que deron os partidos europeos foi realmente lamentable. moi pobre, sí. Moi pobre. En ataque, pura dependencia de Mbappé, o medio campo brilla pola ausencia, e a defensa, Huijsen é bo xogador, pero moita tendencia ao erro. Asensio, para mí, non sería titular no Celta. O sea que, bueno, é un Madrid. O único positivo é que parece que recuperaron un pouquiño a forma de Alexander Arnold, que está outra vez xogando un pouco mellor, pero claro, que non tes nada, é o de sempre. É complicado. Se non tes quen faga de Kroos, se non ten quen faga de Kroos cando Kroos marchou, se non tes un Modric de aí que te poda solventar, pois claro, é que está xogando bastante mal. Sí, xoga mal. A pesar de todo, pois eso, que é o Real Madrid. Teñen ao mellor porteiro do mundo, teñen a Vinicius, que cando está centrado no fútbol é un dos mellores xogadores do mundo, e logo pois teñen un bo plantel, pese a todo, ainda que veñen cargado de baixas. Eu creo que vai ser un partido... Sí? Perdón, Antonio. No, sigue. Non? Ok. Nada. Eu creo simplemente que o Barcelona meteu o segundo gol a filo de penalti, un penalti clarísimo, que lle fixeron a Pedri, tirou no Rafinha e acabou o primeiro tempo. Justo foi tirar o penalti e acabou... Foi no minuto 49, Así que están 2-0. No primeiro tempo. 2-0 xa, non? Con 4 van a prórroga, non? Pois o 50% está feito polo Barça. Sí. Eu creo que marcará o Atlético en algún momento, pero bueno. En fin, volvendo ao Celta, pois eso, decir que é un partido que eu creo que a presión está no tellado do Madrid, e que o Celta pode facer dano. Ten xogadores, Alexander Arnold, pese a ser un xogador superclase, un xogador bastante enxeble en defensa, creo que por ali podemos facer algún dano, e se controlamos a Vinicius, somos quen de impoñer o noso centro do campo, que contra o Real Madrid non é imposible, temos moitas opciones de gañar ou polo menos de puntuar un partido contra o Madrid en Balaídos. Pois Marta dixo 3-1, que eu digo 2-1. Antonio, 2-1. Quen marca? Por supuesto, o gol que nos van a meter va a ser de penalti injusto, pero... Penalti para Real Madrid. Tirarase Vinicius, bueno, de penalti. Pero quen marca pro Celta? Marca Williot e Borja. Williot e Borja. Eu ia dicir un 1, pero realmente non vou dicilo porque creo que o Celta pode gañar este partido contra o Madrid. E tamén vou dicir 2-1, como dixo Antonio, vou repetir. En este caso eu penso que os goles poden chegar a través de tamén un deles Borja e outro Aspas. Non estaría mal. Jorge, Joaquín. Pois eu vou dicir o mesmo resultado que ali, 2-0. 2-0, aínda que gustaría meter un partido destes no que poidéramos golear en condicións, gustaríame moito polo ánimo e pola sensación de Balaídos de unha victoria así que hai tempo que non temos, pero bueno, sendo un pouco realista, o mellor un 2-0 pois non estaría mal, con goles de Borja e de Aspas. Pois os mesmos goleadores que a min, pero 2-0 neste caso. Joaquín, ti que pensas? Eu penso que 2-2. 2-2. Empate? Sí. Que, por certo, comentaba Vicente por ali sobre Álvaro Carreras, teño que decir que ese sí que me parece un bo xogador de fútbol. O lateral esquerdo do Real Madrid. Sí. É un xogador do pouca categoría que ten o Real Madrid, o lateral esquerdo, o Ferrolán, que está cumplindo e ten moito potencial. 2-2, goles de... eu vexo a Huguinho facendo un gol, Hugo Álvarez, e outro... Imos a decir Borja tamén. 2-2. Borja. Sí. Pois aí quedan, todos pensamos que gaña, e Joaquín di que empate, e ademais un empate con goles. O partido será este venres ás 9 da noite, 2 da tarde aquí nos Estados Unidos, así que terei a posibilidade de velo, e sei que Jorge e Antonio estarán
no estadio aí animar o Celta, e como xa son as 10 da noite en Vigo e as 3 aquí e teño que sair, pois teño que rematar o programa rápidamente. Solamente un segundo presentar hai algo aí que di Antonio. Que acaba de sair agora de Celso Emilio Ferreiro, que está recuperando poemas inéditos da editorial Elvira, unha colección que se chama Colección Moraima, é o segundo volume, chamase Poemáforos, é unha serie de pensamentos e de ahora non me vai sair. Aforismos. Aforismos. E realmente é un libro moi interesante, e se me permitides son moi curtos, vou ler dous que están moi de moda agora e que podería tomar moita xente nota. O primeiro di a poesía comprometida. A poesía comprometida debe fundamentarse neste principio. A palabra como liberación. E outro que di así, os conformistas, eu digo que a túa casa está ardendo e ti chámasme incendiario. E o último que para moita xente que neste país non pensa, ni no noso país galego, ni no noso país a nivel nacional, estamos vindo verdadeiras cousas que, en fin, nesta manifestación a que fun hoxe, daban ganas de chorar. Os conformistas. Explicarlle a realidade real a certa xente é tan inútil como botar auga nun cesto. Vale, Celso. Ahí estamos. O segundo, moi aplicable ao Real Madrid, o segundo. Sí, tamén. Estaba pensando eso mesmo. Sí. Un dos grandes poetas, e ademais dos meus favoritos da literatura galega, Celso Emilio Ferreiro. Antonio, grazas por pasar polo Bar Celeste e por rematar con esas verbas do gran Celso Emilio. Nada, un placer estar con vos sempre. Como celtista que sofre moito, pois desexar que por fin gañemos o Real Madrid. Ahora se digo Real Madrid a propósito, o Real Madrid o venres, porque sinceramente cada día me dá máis noxo todo o que rodea a este club. Pois agardamos que así sexa, Antonio. Jorge, tamén moitas grazas, como sempre, por estar aquí ata o remate do programa. Agardámoste a vindeira semana. Pues sí, grazas a vos. A verdade que é sempre un placer. Aquí estaremos a semana que ven para ver se podemos falar, ¿no?, desa victoria do Celta ante o Real Madrid en Balaídos, ¿no? Penso que un dos méritos importantes que ten a letra do magnífico novo himno do Celta que compuxo Zetangana, esa frase de na ledicia son celeste, celtista no padecer, todos nos vemos reflectidos totalmente en esa frase. Sí. Totalmente, e aí estamos, padecendo e tamén con moita ledicia. E celebrando cando hai que facelo, e agardemos que sexa sempre. E, por suposto, Joaquín, grazas por estar outro día despois do partido do Pau, que tamén hoxe aquí no Bar Celeste regular dos martes. Moitas grazas, Antón. Sei que te expresas falamos na seguinte programa. Pois agora vou deixar o balón botando e vos a berrar, porque é un partido importante, gañar fronte ao Madrid en Balaídos, e grazas a todos e a todas por estar hoxe aquí tamén e por deixar os comentarios, as axudas, os matices, as preguntas e todo iso. Imos aló, preparados? Sí. Como sempre, o de sempre. Celta. Aperta.